Pedro Sánchez y Abel Caballero, que se conformó con un decreto ley, vaya a afectar a 378.822 habitantes, que están a comprobar cómo os aforros dos seus concellos non se poden reinvertir nas necesidades que temos no noso día, sumadas ás que nos provoca unha pandemia como a que estamos a sufrir e que supón un maior gasto irreversiblemente, evidentemente, para os concellos e para as deputacións. Non podemos entender como se pode romper ese acordo da FEM, un acordo que en maio falaba de dous piares fundamentais, dous piares que por un lado era que os concellos poidésemos usar o total do noso remanente, dos aforros dun traballo feito durante un ano e que agora debería de invertirse nos nosos cidadáns e que nos estamos a topar con que o quere embargar Pedro Sánchez. O que non deberíamos de permitir e deberíamos de todos, absolutamente todos, independentemente da nosa ideoloxía, apoiar é que non se poida levar a cabo este acordo. Que este decreto, cando chegue ao Parlamento, se vote abaixo, porque estamos a falar de que, por exemplo, en Redondela, 2.900.000 euros de remanente, es base a perder. Redondela non vai a ter esos cartos.